A Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, na cal participa a CIGA Ensino xunto a outras organizacións políticas, estudantís e colectivos de pais e nais, continúa cos peches reivindicativos contra a Lei Orgánica de Mellora do Sistema Educativo. Desta volta, o peche tivo lugar no Instituto Santo Tomé de Freixeiro de Vigo e prolongouse desde a tarde do mércores 24 á mañá do xoves 25 de abril. Desde a plataforma denúnciase o carácter elitizador, privatizador e desgaleguizador dunha reforma legislada a medida de poderes empresariais e sectores reaccionarios, como a Igrexa Católica. Nos creemos que, desde logo, que aínda que a excusa é pois corrixir certas deficiencias que pode ter o ensino público, por exemplo, falase do fracaso escolar, falase de adoptar medidas para mellorar a súa calidade, pero nós creemos que todo iso son excusas e do que se trata, en definitiva, é de adecuar o sistema educativo aos principios neoliberais e avanzar así na privatización e na mercantilización do ensino. Trátase, en definitiva, dun motivo ideolóxico. Aparecen novamente as reválidas que xa aparecen de tempo do franquismo, prácticamente, co que os alumnos en cuarto de ESO poderían perder prácticamente un ano. É dicir, estamos ante unhas medidas que son moi selectivas, que optan por a segregación, tanto por sexo como por diñeiro. A 11 é unha normativa que intenta privatizar e mercantilizar o ensino. É unha ferramenta máis para do capitalismo, para que facer que aos fillos das obreiras lle custe máis entrar no sino público. Unha lei que é antigalega, unha lei que é clasista e unha lei que o único que busca é separar nenos e nenas por sexo, por lingua, por clase social, por as súas capacidades. Creemos que non vamos para unha escola inclusiva con esta lei, sino para unha escola que separa. Como anécdota, á convocatoria acudiron dous policías de paisano. Os próximos peches terán lugar en Gondomar e Pontevedra. A CIGA Ensino e a Plataforma anunciaron tamén a convocatoria dunha folga no ensino contra a 11 para o día 9 de maio.